Facendo así memoria, se non me equivoco moito, coido que somos seres humanos. E como seres humanos temos unha forma de comunicarnos. Pensando así un pouco, creo que se chama idioma ou lingua. Fala tamén ás veces. E nós, que somos daqui deste recuncho, pois creo que tamén temos unha. Non sei se non se chamará galego, lingua galega. Pois resulta que moita xente de aquí, pois que non, como que non. Como que lles dá igual ladrar, later, de calquera maneira. E non é así. Como seres humanos, todas e todos nós temos unha lingua. E como todas as linguas, somos patrimonio da humanidade. E esa cultura nosa, patrimonio da humanidade, ten que ser salva. Ten que ser respetada. Ten que ser ensinada e aprendida desde moi pequeniños, desde moi pequeniñas, todas as crianzas, como en calquer outro lugar do mundo, con normalidade, porque os fígados creo que son todos máis ou menos do mesmo tamaño. Entón, se nós non a transmitimos, non a comunicamos, pois... Entón, ademais, sabemos, se non me equivoco tampouco nisto, que as linguas só se salvan se se falan, se se transmiten, se se estudan nas escolas por inmersión. Senón que veña alguén e me diga que algunha lingua das que están vivas non se imparte por inmersión nas escolas. E por inmersión nas escolas tamén ten que ser a nosa, para podermola salvar e contribuir así mesmo á riqueza da humanidade. Todas e todas nós, de forma voluntaria e tamén de forma organizada e colectiva. Afortunadamente, xa temos algúns casos desta creenza e desta maneira de salvarnos. Son as escolas da semente, en inmersión, entre outras cualidades educativas, didácticas. Por iso, vivan as escolas de inmersión, viva a semente, as escolas da semente, para que duremos 1000 primaveiras máis, tal e como somos todas e todos nós.